O luns 15 de maio as letras galegas tamén se manifestarán en notas musicais coa actuación de alumnos da Escola de Música de Chantada no IES Valdoasma. Dende as 4 menos cuarto da tarde de Icar 5 menos cuarto interpretarán temas galegos dende o popular ata o actual. Será un concerto variado que servirá de celebración desta data na que a nosa lingua e literatura se reivindican desta volta na figura de Carlos Casares.